Busca a maridaxe perfecta entre os alimentos de calidade e o aceite de oliva virxe feito en Galicia é o desafío o que se van enfrontar 16 escolas de hostalería do centro e do noroeste peninsular. A firma ourensá Aceites Abril promove este concurso que busca apoiar os novos talentos da gastronomía. Desde Ourense, Aceites Abril posiciónase hoxe como o cuarto fabricante de aceites en España, con máis de 70 millóns de litros envasados. Deses, uns 5.000 litros, unhas 9.000 botellas son do aceite colleita propia, unha variedade de oliva galega que cultivan aquí uns 100 produtores e que prácticamente se destina a restaurantes e tendas gourmet. É herbáceo, vale, pero no gusto é moi doce, que é unha peculiaridade diferente. Normalmente os aceites do sur son moi picantes, non? Te fan toser a veces. Neste caso é un aceite que no padar pois vai moi ben. Hoxe, nesta demostración, o colleita propia, o galego, maridárono cun tartar de peituga de paspallás. Para maridar con mexillón, o chef escolleu o picual. Quizás unha picual, sí que buscas ese toque fuerte de picante. Se agora queres que sea moi aromático, te vas a unha arbequina, te vas a min a brava galega, me encanta, xa é un aceite que me chifla. Iñaki Bretal é un dos membros do xurado da terceira edición de Talentos Abril, un concurso co oliva virxe extra como protagonista. Busca os mellores cociñeiros e os mellores pratos entre 16 escolas de hostalería de 6 comunidades autónomas.